chismorrosa, Toribio estaba vixiando ao profesor Smith dende Manhattan. O profesor Smith estaba debuxando co seu lápis ladrón a Basílica de San Pedro do Vaticano. Moi ben. Cando rematase a Basílica, trasladaríase a Manhattan. Para evitalo, Toribio mandou errar dos recados xunto ao seu amigo o profesor Pardal de Lisboa para que lle prestase a goma de borrar disparates. Colocou a goma de borrar disparates en su telebrazo universal laserizado e borrou o debuxo do profesor Smith. Cando o profesor Smith se decatou, atacouno co seu telepuño universal articulado e deulle un bo golpe a Toribio. Dende Moscova, o profesor Papafigovich viuno todo desde a súa pantalla visualizadora fototemporal e mandoulle o seu telecarracho produtor ultra rápido para que lle dera un bon escarmento ao profesor Smith. O profesor Pardal, que o vira todo desde o seu observador digital planetario, mandoulle un agasallo a Toribio. Cando abriu Toribio o agasallo, tenía o mini escudo protector. ¿Para qué es? Colorín colorado, este cuento de libro está acabado. Hola, nenos e nenas de terceiro. Hoxe, os compañeiros e eu vamos vos contar un conto que titúlase Toribio contra o profesor Smith. Desde a súa pantalla universal chismorrosa, Toribio estaba vixiando o profesor Smith. Desde Manhattan, o profesor Smith estaba debuxando co seu lápis ladrón a Basílica de San Pedro do Vaticano. Cando rematase a Basílica, trasladaríase para Manhattan. Para evitalo, Toribio mandou arrados recados ao seu amigo, o profesor Pardal, de Lisboa, para que lle prestase a goma borra disparates. Colocou a goma no seu telebrazo universal laserizado e borrou o dibuxo do profesor Smith. Cando o profesor Smith se decatou, atacou co seu telepuño universal articulado e deu un bo golpe a Toribio. Dende Moscova, o profesor Papafigovich viuno todo na súa pantalla visualizadora fototemporal e doulle un escarmento ao profesor Smith e
darlle un escarmento. Para darlle un escarmento ao profesor Smith. O profesor Pardal tamén o director dende. Observador. O seu observador digital planetario. E mandou o foguete visitador inesperado cun agasallo. Dentro dunha caixiña había un escudo protector miniaturizado. Para que sería, eso xa outra historia. E colorín colorado, este conto de Toribio está rematado.